El curso, que se celebrará todos los viernes del mes de mayo y el primero de junio, está estructurado en 5 sesiones y un concierto. Cada una de las sesiones contará con una parte de lenguaje musical y otra de presentación de instrumentos, con el fin de que tanto los niños como sus padres descubran cuál es el instrumento más indicado para cada uno. Ayudar a os rapaces que van a facer ou que están interesados en entrar no centro o curso que ven, pois a escoller o instrumento que máis lles interese, a darlles unhas pequenas indicacións sobre como son as probas de acceso para que para que vexan que é o que se vai a pedir e que é o que se vai a avaliar en esas probas, fundamentalmente tamén que coñezan o centro, que coñezan o entorno no que van a estudiar se consiguen acadar unha praza no centro, e que coñezan toda a oferta educativa que ten o Conservatorio Profesional de Música de Ourense.